Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Administración, empresa e investigación son os tres piares da xornada triple hélice centrada no desenvolvemento do rural galego. A sétima edición deste encontro celebrouse na adega Martín Códax en Cambados, impulsado polo Foro Empresa Pontevedra. O que se busca é a unidade entre todos os actores implicados na procura dunha folla de ruta pro impulso socioeconómico do rural. Un encontro donde podamos abordar as principais preocupacións que temos os empresarios en xeral, non? E lóxicamente non poden quedar atrás pois as administracións e os centros de investigación, como pode ser as universidades ou as fundacións. Temos todos a mesma preocupación, temos todos as mismas obxectivos e o que se trata de poñer encima da mesa pois onde estamos e a onde os retos e as oportunidades nos teñen que levar. Evidentemente tamén desde a preocupación, non, da sostenibilidade, que en principio seguro que tanto máis importante esa presencia das fundacións pois para poñer tamén orden en todo este futuro que temos por diante, non? O desenvolvemento sostible foi un dos eixos do debate, tamén a incorporación a curto e medio prazo das innovacións que xa están ao alcance dos sectores productivos que se asentan no medio rural. Lo que hay que destacar aquí son qué retos se enfrenta el rural gallego, el agro, cómo se pueden resolver, qué decisiones deben tomarse en corto plazo ya y con un horizonte un poquito más lejano para el desarrollo, cómo incorporar las nuevas tecnologías, desde inteligencia artificial, Internet de las cosas y otra serie de técnicas o metodologías que tienen que estar al alcance de los agricultores y ganaderos, y si no lo están, qué tenemos que hacer para que se incorporen y forman parte de la producción agroganadera y agroindustrial. Eso creo que es el principal objetivo y el reto, enfocado sobre todo en la innovación. O doutor de Ron, investigador do CSIC na Misión Biolóxica de Galicia, actuou de moderador da principal mesa da xornada, na que estiveron representadas esas tres hélices nas que se asenta o futuro do rural. Por parte da Administración tomou a palabra a conselleira do Medio Rural, María José Gómez, tamén puxo o foco na importancia da innovación pro futuro dos sectores productivos. Un foro que é esencial para a Consellería de Medio Rural, non? Un foro no que vamos a falar de desenvolvemento rural, de innovación, sobre todo de innovación de coñecemento e da aplicación dese coñecemento ao medio rural para seguir impulsando un modelo que é un modelo. novo de impulso ao sector agrario, non? Un sector agrario que é esencial en Galicia, non se pode entender Galicia sin ese desenvolvemento rural. Se van a reunir aquí una persona relevante en el mundo de la gestión y de la política, como la conselleira, una persona relevante en el mundo de la investigación, una catedrática, y otra persona relevante en el mundo de una fundación agraria que busca el desarrollo rural. Son los tres vértices de un triángulo que vamos a tratar que confluyan en algo que es el desarrollo rural de Galicia, que es algo que tenemos todos en mente. Yo también trataré de contribuir moderando la sesión desde mi punto de vista como científico del CSIC. Compartindo faladoiro coa conselleira, César Iglesias, director da Fundación Infiar, e Marta López, do Instituto ITERRA da Universidade de Santiago. Un proxecto que basea o seu traballo na saúde global, entendendo o benestar das persoas, os animais e o medio ambiente como unha única saúde. Ahora mismo os grandes retos que temos por diante teñen un componente de cuidar o planeta enorme, e entón xa non se concibe traballar de outra forma que non sexa intentando coidar a todos. Temos que cuidar as persoas, pero tamén temos que cuidar os animais, dos que tamén obviamente dependemos, os seus ecosistemas e o medio ambiente. Entón, resulta fundamental abordalo desde esa perspectiva. E desa perspectiva, pero tamén hai que traballar dende a sostenibilidade, quer dicir que non só a saúde, sino tamén hai que conseguir que eso sexa sostible, porque tamén hai unha economía detrás e hai tamén unha sociedade. Entón, eu creo que hai que articular, para min a clave está en pasar de un modelo como máis compartimentalizado a un modelo multidisciplinar. E un pouco pois o que estamos intentando poñer en marcha no instituto e obviamente eu creo que é a forma que temos a sorte. Eu sempre digo que son super afortunada de haber nacido galega, creo que non puiden nacer nun lugar máis mellor do mundo. Entón, pois creo que temos aí unha gran oportunidade, o noso rural ten unha gran oportunidade para convertirse incluso no que nos chamamos desde o instituto nun laboratorio viviente, que nosotros podemos aterrizar realmente a un gran laboratorio que é o noso medio rural e que nos vai a permitir avanzar dende unha forma realmente moi rápida hacia esos pilares, hacia a saúde, a sostenibilidade, o desarrollo tamén, que é moi importante en Galicia, pois sobre todo ir hacia esos sistemas, digamos, tan únicos que temos de calidade. Nesta xornada tamén se puxo o sector vitivinícola galego como exemplo de innovación e adaptación ao cambio, un espello no que pode mirarse outras patas da economía do rural. Claro, innovación es la palabra clave aquí en esto y en otras muchas cosas. Los científicos tenemos casi la obligación de estar innovando continuamente. Y esto hay que llevarlo a la sociedad. La sociedad en el ámbito rural a veces tiene cierta reticencia a absorber nuevas tecnologías, nuevas metodologías, pero aunque cada vez se va venciendo esa reticencia y se está incorporando, sobre todo en grandes explotaciones, por ejemplo, ganaderas, ¿no? El mundo agrícola es más convencional, no este en el que estamos hoy, el del vino, pero otro mundo agrícola de Galicia, todo lo que tiene que ver con los cultivos extensivos, con los cultivos de huerta, necesita un acercamiento a la tecnología y a los nuevos métodos de trabajo. Y la palabra clave, repito, es innovación. La bandera agrícola de Galicia es la viticultura, la enología, la producción de vinos, y estamos en una de las catedrales de la producción de vino. Algunos retos como la innovación de tecnología ya se están llevando a cabo aquí. Otros retos como abrir los mercados, por ejemplo, al comercio exterior, también, precisamente esta empresa ha sido de los pioneros en exportar. Anecdóticamente recuerdo, en las revistas de Iberia se anunciaba Martín Códax, ya hace muchos años, ¿no?, cuando viajabas a Estados Unidos. Esos retos ya están conseguidos. Siempre queda algo de fondo, que es el tema medioambiental. Es decir, las grandes explotaciones, como son las de vid, necesitan también una optimización de recursos en cuanto a cuidados del suelo, cuidados del agua, cuidados del ambiente. Entonces, todas estas cosas son un futuro que también tiene delante de sí el sector vitivinícola y que puede necesitar más desarrollo, porque la parte de innovación y de tecnología creo que la han asumido fácilmente en los últimos años. Pois os nosos viticultores, as adegas, esa última tecnoloxía aplicada pois no eido dos fitosanitarios, no eido dos cultivos, no eido de anticiparse, non, ao que vai a vir. E deso é principalmente do que vamos a falar neste foro, no que estou moi ben acompañada por técnicos, por profesionais do sector que coñecen moi en profundidade tanto a Consellería do Medio Rural, como é César, ahora nesta nova faceta, como Marta, que é unha profesional tamén do sector. Precisamente, a xornada rematou cunha visita guiada polas instalacións de Martín Códax, que deu paso logo a unha cata ofrecida por un sumiller profesional. O traer aquí este encontro coa conselleira, non?, coa universidade, con tal, para que todos estemos ao redor do que é o rural, non? É dicir, evidentemente este epicentro da bodega da Martín Códax, que, bueno, que xentilmente nos cedeu as instalacións, o que aproveito para agradecer, evidentemente, e despois, bueno, pues teremos a oportunidade tamén de un dos produtos estrela de Galicia, que é o viño, evidentemente, todo o que se move, non, ao redor do viño, non, de turismo, etcétera e tal, pois bueno, pois é unha grande oportunidade para os que xa o coñecen tamén, porque ao final repiten, e para os que non coñecemos tanto, que non é noso sector, pois esta oportunidade, non, de entrar un poquinho polo miúdo en detalles, en produción, en como fan, que problemas encontraron tamén para comercializar o exterior ou tal. Entonces todo isto vai ser unha grande experiencia para todos. Se hai un mercado por excelencia dos viños de Rías Baixas, ese é os Estados Unidos. Número un do seu top 10 de exportacións, é un destino que mostra resiliencia ante todos os vaivéns que se están producindo nos últimos tempos. Estados Unidos tamén é o primeiro país que contou cun plan promocional na DO Rías Baixas. Por iso, fiel a esta unión, os viños de Rías Baixas realizaron unha xira por dúas cidades norteamericanas, Chicago e Boston. Ata Estados Unidos desprazáronse as 25 adegas que participaron en cada cidade, así como persoal do Consello Regulador. Nuns eventos que en total reuniron a máis de 350 prescriptores estadounidenses e tamén contaron coa colaboración de tres participantes de algunha das misións inversas organizadas por este Consello Regulador no país. A xira desenvolveuse cun formato similar en cada cidade, que consistiu nun seminario VIP para 60 profesionais e medios de comunicación do sector e impartido por salientables expertos en viño. ano, ademais dunha cata showroom que tanto en Chicago como en Boston acadaron os 120 profesionais en cada unha. O Rías Baixas Roadshow celebrou a súa primeira xornada en Chicago, liderada por Jim Bubb, director de viños de Hogsalt Hospitality, e Marian Franz, propietaria e educadora da American Wine School, copresentadora do seminario. Ambos profesionais coñecen esta denominación de orixe pola súa participación nunha das misións inversas. Despois, a cita foi en Boston con Jeffrey Hyman, director de bebidas do Barcelona Wine Bar e tamén asistente a unha das misións inversas con Estados Unidos, que contou como copresentadora con Erika Frey, directora de formación da Commonwealth Wine School. O Rías Baixas Roadshow volveu ter unha gran acollida por parte dos prescritores de Chicago e Boston, un feito que se reafirma nos últimos datos de exportación de 2025, onde os Estados Unidos mantén o tipo como mercado internacional por excelencia da DO. De feito, o exercicio pasado creceu un 5,38% en volume e un 1,28% en valor, con 85 adegas exportadoras. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Bouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. O director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, mantivo unha reunión cos responsables da Ruta do Viño Rías Baixas para analizar, entre outros aspectos, o futuro do enoturismo en Galicia despois dos investimentos realizados pola Xunta no marco dos fondos europeos Next Generation. Precisamente, o Goberno galego está a desenvolver o Plan Territorial de Sustentabilidade Turística de Enogastronomía de Galicia, dotado con 34,5 millóns de euros, no que se inclúen distintas iniciativas de promoción do enoturismo. Durante a xuntanza fixeron balance das últimas accións desenvoltas en colaboración neste ámbito, entre as que se atopa a Primavera de Portas Abertas, cuxa edición de 2026 está próxima a comezar. Xosé Merelles salientou a importancia deste recurso turístico, que dá valor engadido ao destino Galicia, ao tempo que permite desestacionalizar e diversificar a oferta ao longo de todo o territorio. A Ruta do Viño Rías Baixas ten a súa orixe en 1996, sendo un dos primeiros itinerarios enoturísticos de España e tamén unha das primeiras entidades galegas que formaron parte da Asociación Española de Cidades do Viño, ACEVIN. O enoturismo como oportunidade para o desenvolvemento do Salnés foi o título da xornada que acolleu o Pazo de Vista Real en Vilanova da Arousa. Organizada polo Polo de Emprendemento Vilanovés, a cita exerceu como un momento de encontro e colaboración entre axentes clave do territorio para analizar o presente e o futuro do sector. El enoturismo en Galicia, en Rías Baixas, nace en el Salnés, ¿no? Esto empieza en el 96, cuando unos bodegueros empezaron a ver cómo el enoturismo en otros territorios, en Francia, estaba empezando a funcionar. O sea que realmente, bueno, pues el Salnés es como el inicio de ese enoturismo que ha nacido y que está en auge en las cinco subzonas que conformen el territorio de la denominación de origen Rías Baixas. Hombre, que el enoturismo funciona es una realidad. Somos la séptima ruta del vino de España más visitada a nivel nacional. Somos la única ruta, bueno, ahora se han metido Ribeira Sacra, pero durante 20 años éramos la única ruta certificada dentro del Club de Productos Rutas del Vino de España. Esto lo que nos obliga es a tener unos estándares de calidad, no solo a la ruta como ente gestor, sino también a los socios que se les audita, y estar séptima de 37 rutas yo creo que es una posición muy significativa y nos posiciona, ¿no?, en una localización, pues, muy significativa, ¿no? Tamén tiveron a oportunidade de compartir experiencias e identificar novas oportunidades co obxectivo de impulsar un desenvolvemento máis innovador, sustentable e conectado coas necesidades actuais. El Turismo Rías Baixas tiene claro lo que supone el enoturismo en la provincia de Pontevedra y, en este caso, pues, en la comarca del Salnés. Lo explicaba muy bien ella. Para nosotros, pues lógicamente es un recurso, un producto de los más importantes, no solo para nosotros desde el punto de vista de la administración pública, sino también desde el punto de vista de la percepción de todos los agentes que intervienen en el desarrollo turístico y también de la percepción del cliente, ¿vale? Hace unos años, bueno, pues algunos de los compañeros que están aquí participaron en unas mesas de trabajo de Diputación de Pontevedra de Turismo Rías Baixas en la elaboración de un plan estratégico que se llamaba Rías Baixas 61. Hubo un montón, más de un centenar de mesas de todos los agentes intervinientes en la provincia, y el enoturismo pues fue uno de los recursos más el quinto recurso pues más destacado en todas esas mesas, pues después del turismo de naturaleza, gastronomía, cultural y patrimonial creo que era, y Camino de Santiago. Y además la denominación de origen Rías Baixas pues fue también identificada como una de las grandes fortalezas dentro de la provincia, ¿no? Obviamente, pues ya no solo que lo diga la Diputación o la Xunta o las administraciones, sino que lo decimos todos y es una obviedad que el turista, el viajero que viene, pues identifica Rías Baixas ou neste caso tamén el Salnés, pois con el enoturismo, vale? E que ademais de repasar o camiño realizado ata o momento, os participantes contribuíron coas súas achegas a establecer unhas bases da folla de ruta de cara ao futuro. Con 155.000 visitantes reales a bodegas, ¿no? Estamos creciendo entre un 7 y un 8% cada año, con lo cual los datos son muy positivos. Y esto es gracias no a la ruta, sino a todas esas empresas privadas que hoy me acompañan, que han creído en el enoturismo como una línea de negocio, como no solo vender vinos, sino que enseñar a abrir sus puertas de sus bodegas, de sus establecimientos, de sus alojamientos y creer que el enoturismo combina con todo, ¿no? Crear esas sinergias entre, que hablaba Arancha, tan importantes entre alojamientos, restaurantes y bodegas. Entonces, gracias a esos socios privados y las administraciones que han creído y han apostado fuertemente por el enoturismo, ahora mismo es una realidad y yo espero que cada vez que la gente llega al Salnés, además de ver nuestras maravillosas rías, sienta, ¿no?, de verdad ese turista nacional e internacional que está en tierra de vinos. ¿Qué estamos haciendo nosotros desde Diputación de Pontevedra? Pues en la medida de lo posible intentar acompañaros, intentar acompañar a las empresas, a las entidades, a la ruta del vino, que para nosotros es una prioridad y estamos trabajando en conjunto siempre con ellos porque entendemos pues que es una punta de lanza importantísima para el destino y para el territorio, y ofreceros o intentar ofrecer todos aquellos aspectos o puntos que pueden servir de apoyo en donde las empresas no lleguen. Por ejemplo, nosotros ahora estamos intentando meternos en el mundo del Convention Bureau, del Spain Convention Bureau, que si, no sé si después a lo mejor tengo algún momento así para daros alguna pincelada, que sí que es bueno, pues un apartado, un segmento pues a lo mejor distinto, que en el Salnés pues no existía. Nosotros vamos a crear el producto de Rías Baixas máis y vamos a entrar dentro del Spain Convention Bureau ahora en junio, nos admiten en la Asamblea General y un poco la idea es esa, es decir, acompañar a las empresas, a las bodegas, a la ruta, es decir, bueno, pues en todas aquellas actividades que nosotros podamos complementar, porque sí que es importante que estemos todos coordinados y que trabajemos conjuntamente dentro del destino. Está claro que el albariño es nuestro gran embajador como producto y al final también nosotros el 70% de las bodegas están en la zona del Salnés, ¿no? Entonces al final, y bueno, como decía Lorena, que la ruta Rías Baixas esté dentro de las 10 rutas más visitadas, eso da un poco la situación de la gran importancia que tiene. Lo que pasa es que sí creemos que tiene un gran posicionamiento como producto, pero quizá a lo mejor en lo que falla un poco, necesitaría más, es en el tema como producto estructurado, ¿no? Al final, pues sí que el producto está ahí, pero sí que cada vez pues, el turista, sobre todo en el turismo, pues busca reservar pues, más concretamente, más estructurado, más rápido, de una forma más accesible. Entonces creo que un poco por ahí es donde deberemos de trabajar y mejorar, ¿no? Nesta xornada participaron representantes da Deputación de Pontevedra, da Ruta do Viño Rías Baixas, das adegas Gran Bazán e Bionta, do sector hoteleiro e do Clúster de Turismo de Galicia. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, Olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. O Concello de Barro ultima os preparativos para unha das súas citas máis importantes. A edición número 47 da Festa do Viño celebrarase do 18 ao 21 de xuño no recinto do Pazo da Crega. Este ano o goberno local pon o foco na madurez do evento e no feito de que gañe peso en cada convocatoria, destacando a calidade dos seus produtos e proxectando o prestixio dos viños locais. Destaca tamén o traballo coordinado de todos os axentes que participan na cita. Uns ingredientes que conseguiron que no 2025 a Festa do Viño de Barro batera todos os récords de asistencia. No que se refire ao aspecto máis profesional do evento, non faltarán nesta edición o certame dos viños da denominación de orixe Rías Baixas e o tradicional concurso de viños caseiros, unha iniciativa que busca premiar o labor e saber facer dos pequenos produtores da zona. Ademais, haberá música con orquestras de primeira liña, probas deportivas e o multitudinario xantar veciñal, pensado como un espazo para a convivencia. En canto á identidade do pregoeiro ou pregoeira, dende o Concello explican que se dará a coñecer nos vindeiros días. Si adiantan que se trata dunha persoa veciña de Barro, recoñecida e querida pola súa traxectoria e polo seu constante traballo en favor da comunidade. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon.